Pepa... Non se oye? Vale. Pepa Vicario é profesora do IES Xunqueira 2. A biblioteca deste centro elabora dende hai 7 anos o seu proxecto anual tomando como fío conductor algún tema ou aspecto relacionado coa ciencia a través de exposicións, concursos, conferencias, proxeccións de vídeos, divulgación e fomento da lectura de textos científicos. Procura chegar á ciencia ao alumnado e despertar o gusto e o interese por coñecer os 6 misterios, os misterios das ciencias. Son pequenas anelas sen máis pretensións que abrir camiños. A viaxe tena que facer cada quen coa súa equipaxe máis axeitada e a súa particular aventura. Este traballo foi presentado no encontro dos Plan Bs do ano pasado e siguen traballando na mesma línea. Vai nos falar entonces Pepa Vicario. Gracias. Ben, como os dicía a compañeira, o traballo foi presentado de algún xeito xa nos encontros, fixen algunhas modificacións para que non fora o mesmo e non aburrir a auditorio. Hoxe vou... Escoitase? Sí, regular. Un poquito máis tempo. Agora, non? Agora. Vou falar das actividades que se veñen desenvolvendo no IES a Xunqueira 2 co obxectivo de abrir fiestras ao mundo da ciencia, ao mundo científico. Para empezar, vou a tomar como referencia a lente da que partimos cando propusemos facer este traballo. Vou a xustificar un pouco por que nos inclinamos pola ciencia como proxecto de traballo anual. Dende o posto de bibliotecaria neste caso, de responsable da biblioteca, pois se observan moitas máis cousas, se ten moitas máis referencias que as que se poda ter cando se va como usuario da biblioteca. E dende aí, pois observamos as fortalezas da nosa biblioteca, que algunha había, bastantes, e tamén as carencias. Un das carencias fundamentales, os desequilibrios fundamentales na nosa biblioteca, era que non estaban compensados os recursos literarios e os recursos científicos. É dicir, que os fondos da biblioteca, penso que como na maioría das bibliotecas escolares, inclinábanse do lado dos textos literarios e humanísticos, no noso caso concreto 80%, máis ou menos, e quedaba restringidos os fondos de textos científicos, especificamente científicos, ao 20%. Observamos tamén desde ese posto que o fomento da lectura ia nesa liña, evidentemente, os textos demandados ou recomendados polos profesores eran fundamentalmente textos literarios de ficción e os de contido científico permanecían sempre ali arrinconados nos estantes. Ademais, observamos que os recursos tampouco eran suficientemente utilizados polos profesores, estes recursos, e que a coordinación entre diferentes áreas, diferentes departamentos, pois tampouco acadaba os niveis desexables. Entón, puxémonos a traballar nunha liña moi modesta, teño que dicir, que tiña como obxectivo, pois, a través de diferentes actividades, se era posible, espertar o interese pola ciencia, orientar un poquinho aos alumnos a investigar, a sentir a necesidade de investigar, non só orientados polos profesores, senón tamén pola súa conta. E pensamos que era necesario outras actuaciones algo máis profundas, que ian na liña desas observaciones que fixéramos dende o posto de biblioteca. Propusémonos corrixir ese desequilibrio que os comentaba antes entre os fondos científicos e humanistas e os literarios, non só corrixir el desequilibrio, non só encher os estantes, senón tamén ponelos ao alcance dos usuarios da biblioteca. Propusémonos tamén potenciar o coñecemento e o método científico. Vivimos nunha sociedade na que a ciencia e a tecnoloxía
xogan un papel fundamental non só na formación, sino tamén na vida cotiá, iso o sabemos. Entón, parecíanos importante esta potenciación, este potenciamento do coñecemento. Propuxémonos tamén dinamizar a lectura de textos máis alá do literario ou de ficción, textos que de alguna forma estiveran vinculados coa ciencia, a través de diferentes xéneros, variedades, niveis, etc. Por suposto, potenciar o uso das novas tecnoloxías para ese acceso á información e ao coñecemento científico, que é fundamental, como dicía antes. E, por último, parecíanos interesante establecer un único tema, un tema conductor para todas as actividades que se desenvolveran ao longo do curso, o proxecto anual de biblioteca. Por que? Porque era unha forma de aglutinar diferentes áreas, tamén diferentes expectativas e diferentes participantes, desde os profesores, alumnos. En moitos casos, xa veredes, moitas das actividades están abertas tamén ao persoal non docente, a pais nais tamén. Ben, esas eran os nosos obxectivos. E que fixemos? Que fixemos dende entón? Pois o que fixemos foi iniciar un camiño no que sen descoidar as humanidades, por suposto, ni deixar de lado a literatura, evidentemente, pois se lle dera máis protagonismo á ciencia, que pensábamos que estaba bastante descoidada. E consideramos que podería ser unha boa plataforma a Semana da Ciencia. Comezou sendo unha semana da ciencia, pasou a ser un mes, na actualidade ocupa todo o curso, se estende a todo o curso. Cal é o programa desta Semana da Ciencia? Pois, en principio, eleximos un tema para desenvolver as diferentes actividades. Ese tema soe coincidir co tema elixido polas Nacións Unidas como Ano Internacional de. Este ano saltámonoslo un pouco porque é a cristalografía, eso a tratamos, como xa veremos, de pasada, pero normalmente sí que coincidía ese tema co tema proposto polas Nacións Unidas. De tal xeito que o primeiro ano traballamos astronomía, o primeiro ano que decidimos seguir esta liña. O eixe central sempre é unha exposición ou varias exposicións. No ano da astronomía, no 2009, montamos dúas exposicións con características moi diferentes, unha máis formal e outra máis informal. A primeira delas titulábase Leccións de Astronomía. Tratábase deso, eran sete leccións de astronomía. Desenvolvíamos en diferentes paneis temas monográficos, o sistema solar, o planeta Terra, as astrónomas, os astrónomos, as viaxes espaciais, etc. Todo isto ilustrado con información, curiosidades, datos, estadísticas, etc. E tamén montamos outra exposición titulada Astronomía en viñetas, onde se recollen a visión que ten diferentes humoristas deste tema da astronomía. Resultou interesante, divertida. O ano seguinte traballamos a biodiversidade e aquí queríamos poñer de manifesto a importancia da biodiversidade, por suposto, e facer unha chamada de atención na responsabilidade da actividade humana na reducción desa diversidade ecolóxica. Montamos unha exposición física, aquí hai unha foto de alumnos visitándoa, tomando datos, porque logo hai concursos. Hai unha exposición física que pode ser visitada individualmente ou por grupos con profesores de diferentes áreas.
o cal enriquece esa visita, no? Porque cada profesor, desde a súa disciplina, dá unha perspectiva e unha visión diferente. E tamén podía visitarse, como na maioría das exposicións que montamos, virtualmente. Lles poñemos un acceso no blog da nosa biblioteca, que é Bibliototem, e aquí, por exemplo, accedían a esta exposición que facilitounos o Consello Superior de Investigacións Científicas. Bueno, no quiere. Por el enlace. No, ahora. Entón, aquí é cómodo, non? Dende as súas casas ou dende lles parecera ben, pois podían acceder a esta exposición. As exposicións que montaban e proporcionaba o Consello Superior de Investigacións Científicas eran moi interesantes. Hablo en pasado porque este año non tiñan diñeiro para organizala. Ben. O ano seguinte o tema foi a química. A exposición titulábase Entre moléculas, daba unha visión da química de xeito xeral, a súa repercusión en diferentes ámbitos da realidade, non? Pero, como ese ano celebrábase o centenario da concesión do Premio Nobel a Marie Curie, pois tivo un lugar especial, non? A figura de Marie Curie. O ano seguinte traballamos a enerxía. O título da exposición foi A enerxía móvenos. Tamén, pois, máis do mesmo, mostrábamos a situación enerxética mundial, non? Algúnas actuacións que poderíanse tomar para acadar un medio ambiente máis limpo, non? E o último ano, que foi o pasado, traballamos o tema da auga. A exposición titulábase A esfera da auga, e tamén mostrábamos como está presente a auga non só na historia, senón tamén analizábamos eso desde as propiedades químicas hasta a importancia da organizacións das sociedades, tomando como punto de referencia ou como recurso esencial para sobrevivir a auga. Aquí podedes ver tamén o cartel dun concurso de fotografía Bibliototem que levaba por título Somos Agua, e que logo falarei del. Normalmente convocamos concursos, como vos dicía, e este cartel foi elaborado pola nosa compañera de debuxo, Margarita Esteban Muñecas, e ya vos comentarei. Forma parte do equipo da biblioteca. Ben, pois esa Semana da Ciencia, como vos dicía, ten como eixe central as exposicións, son o punto de referencia, o punto de partida, e a partir de aí organizamos diferentes actividades. O concurso de preguntas celébrase todos os anos. As preguntas poden variar, a formulación, o estilo, poden ser do tipo quen, cando, como, encrucillados, sopas de letras, probas de enseño. Este ano tratan sobre a matemática e van a ser exclusivamente probas de enseño. Normalmente organizamos o concurso en 3 niveis diferentes, primeiro e segundo da ESO, terceiro e cuarto e bacharelato. Plantexamos unha ou varias preguntas durante unha semana, normalmente todos os días da semana. Os rapaces buscan a información nos paneis da exposición ou ben en páxinas de internet que nos facilitamos moitas veces, outras eles as descubren pola súa conta. Procuramos dar algunha formación previa para que sean capaces de discernir que páxinas poden servir e que páxinas son un fraude. E ben, entón, os obxectivos deste concurso son, por un lado, achegar esos materiais científicos, poñelos a súa alcance, que se molesten en entrar en eles e investigar, potenciar o uso das TIC e, sobre todo, favorecer a aprendizaxe autónoma.
Outro concurso que naceu vinculado tamén á Semana da Ciencia é un concurso de fotografía Bibliototem. Este concurso, a diferencia do anterior, está aberto a toda a comunidade escolar, participan alumnos, profesores, pais, nais, etc. Este ano non o convocamos porque animamos aos rapaces a participar no concurso nacional que seguro que coñecedes de fotografía científica organizado polo CSIC, que é Fotciencia. Entón, para non duplicar a participación, pois máis ou menos os diriximos a ese concurso nacional, porque parecíanos moi interesante o tema que é Ciencia na aula, creo que titúlase. Ben, salvo a excepción deste ano, pois, como os dicía antes, está aberto a toda a comunidade escolar, hai diferentes categorías, procuramos dar un diploma de participación, porque os concursantes agradecen que, bueno, se a súa foto non é premiada, polo menos se lles recoñeza o traballo, non? Entón, ese diploma o elabora tamén a nosa compañera de debuxo, que traballa moito e moi ben nesta liña, non? Que obxectivos ten esta actividade? Pois, por un lado, constatar que a ciencia non é un saber afastado, que forma parte da vida cotiá, sobre todo mostrar as relacións da ciencia e a arte. E este é un tema no que este ano en concreto traballamos bastante. Bueno, hai outras actividades que vou pasalas un pouco deprisa porque creo que estou estendéndome moito, que son curiosidades e anécdotas que se van colocando en diferentes espacios do centro, en espacios comuns normalmente, vestíbulos, escaleiras, tal, con curiosidades e anécdotas acerca da ciencia, desas que chaman bastante a atención aos rapaces. Procuramos, eles poden aportar, procuramos ilustralas para chamar un pouco máis a atención. Outro clásico das Semanas da Ciencia son taboleiros con novas de ciencia, aportadas tamén por calquera persona da comunidade escolar. Son novas recollidas en revistas, prensa diaria, medios digitais, etc. E como o comenzo da Semana da Ciencia soe coincidir coa concesión dos premios Nobel, pois tamén aproveitamos para dar, bueno, pois destacar aí a importancia desos personaxes premiados e as súas contribucións. Para dar un pouco de lixereza, colgamos tamén os antinobel que lles gustan moito aos rapaces. Bueno, verdad? Son moi curiosos. Unha actividade que xa destaquei nos encontros de bibliotecas escolares, destaqueina pola súa singularidade, foi unha actividade na que participaron alumnos do noso centro, de cuarto bacharelato. Foi unha actividade que logrou coordinar a 10.000 alumnos de toda España nun mismo día, facendo a mesma actividade, que foi replicar a medición que fixera Eratóstenes no ano 255 a.C., a actividade que consistía en medir o radio da Terra. E ese, bueno, aí está o diploma de participación dos nosos alumnos. Ademais, hai conferencias, pois van investigadores, científicos, traballamos normalmente alguna vez, pois tiveron a deferencia de asistir investigadores do programa Espiriciencia. Ás veces son videoconferencias, como a de Ángel Carracedo, que tanto gustou aos rapaces. Eso tamén deu pé a que o ano pasado visitaran o seu laboratorio. E ben, xa coñecedes ao catedrático Ángel Carracedo, que é moi próximo, que sabe perfectamente comunicar cos rapaces, que experta o interese. O manifesto deste ano de Semana da Ciencia Galega é precisamente de Ángel Carracedo.
Ben, de todos os xeitos, pensamos que o mellor escaparate para poñer a ciencia ao alcance dos alumnos é, fundamentalmente, creemos que é o máis eficaz, fundamentalmente, as recomendacións e as suxerencias que facemos de maneira periódica na sala. Facemos unha escolma, unha selección de textos científicos, como vos dicía antes, moi variados, novelas, contos, cómics, revistas, enlaces, tamén poñemos enlaces, películas que teñan de algún xeito que ver coa ciencia ou con algún científico, e mostramos na sala. Esta foto corresponde ao ano pasado a Ler Ciencia. Ás veces facilitamos estas recomendacións a través de trípticos nos que invitamos á lectura, aquí un tríptico de hai 2 anos, ou ben facemos as recomendacións directamente no blog da biblioteca. Aquí temos un enlace onde aparecían estas recomendacións que tamén as expoñemos na sala. Ben, a ciencia tamén chega a hora de ler, é unha actividade que, como en moitos centros, está bastante incorporada, consiste en unha lectura diaria de 15 minutos a volta do recreo pequeno. Nos temos dos recreos, a volta do recreo pequeno. Nesas caixas que son particulares de cada aula, incluímos textos, lecturas moi variadas, poesía, narrativa, e tamén incluímos fundamentalmente, bueno, non fundamentalmente, pero tamén libros de divulgación científica. No Club de Lectura tamén está presente a ciencia, porque aí pon 2 grupos, pero este ano temos 3 grupos de lectura, e un deles, o grupo de bacharelato, está centrado na lectura de textos científicos, textos relacionados coa ciencia, fundamentalmente textos de antropoloxía biolóxica, que non ten por que ser ensaios. Nestes momentos estamos a ler A cidade das bestias de Isabel Allende. E nos roteiros tamén facemos un guiño á ciencia. Este é o roteiro de Castelao, que facemos todos os anos en Pontevedra, e o vinculamos á lectura de cousas, e aproveitamos para destacar aqueles relatos, aqueles textos de Castelao que de algún xeito ten que ver coa ciencia, como Aínda eu non nascera, cando conta como a xente queda asombrada e incluso ten medo porque ven unhas luces que non saben de onde proceden. Lemos eso ali in situ. Ben, ata aquí a historia. Entón, esta historia, este dar cuenta do que fixemos, serve como soporte para enmarcar, para reseñar o que estamos a facer e o que pensamos facer neste curso. A Semana da Ciencia, o tema deste ano é as matemáticas. Centramos o noso proxecto nas matemáticas e, máis concretamente, na arte das matemáticas. Pois ben, como casualmente, a vida está chea de casualidades, como casualmente o cartel deste ano do Día das Bibliotecas, xa sabedes, leva por lema Bibliotecas Escolares Matemático, pois xa comenzamos a poñer en marcha o noso proxecto aí xustamente, o Día das Bibliotecas. Comenzamos, como sempre, cunha selección de libros, de narrativa, divulgación, xogos, relacionados todos eles coas matemáticas. Aquí vemos unha pequena mostra sobre unha das mesas da biblioteca. Como vos dicía antes, é unha práctica habitual no noso centro mostrar esos textos, esas lecturas, poñerlos ao alcance dos alumnos, en expositores, nas propias mesas, porque temos comprobado que
anima máis, ten máis curiosidades, os alumnos achéganse aos libros, os abren, os leen, os miran, porque lles chama a atención a portada, ou porque o título é xuxerente, etc., etc., e hai máis probabilidades de que o lean e que o leven en préstamo. Ben, bueno, pois, con este proxecto de a arte das matemáticas, queríamos constatar esa afirmación de Bertrand Russell de que as matemáticas non só son certas, senón que son belas. E isto é o que queremos destacar ao longo do curso. Para dar unha maior consistencia a esa selección de lecturas, montamos unha exposición no vestíbulo do Instituto, que aínda pode visitarse, titulada Os matemáticos e as súas cousas. É unha exposición moi didáctica, pensamos, que tenta dar resposta a moitas das preguntas que se fan os alumnos. E a pregunta fundamental é para que serve isto que aprendemos na aula, non? Isto ten alguna repercusión na vida real ou o que pasa? Entón, o que fixemos primeiro foi poñer rostro aos matemáticos e ás mulleres matemáticas. Aproveitamos un libro titulado El rostro humano de las matemáticas, no que ven caricaturas bastante logradas destes personaxes, e ao lado desas imágenes pois elaboramos textos con información sobre os descubrimientos fundamentales dos matemáticos, como chegaron hasta aí, que foi o que lles inspirou, como se solucionaron os problemas matemáticos, que problemas matemáticos aínda non se solucionaron. Tentamos tamén dar resposta a outras cuestións que chaman a atención, como é posible que na natureza objetos da propia natureza, como o talo dunha folla, por exemplo, sigan sucesións matemáticas. Será que Galileo tiña razón cando dixera que a natureza está escrita en linguaxe matemático? Ben, entón, facemos así chamadas de atención. Aquí queríamos seguir a liña de, salvando as distancias, claro, do matemático, profesor de matemáticas Locard, que decía: as matemáticas, que din, porque está vivo, as matemáticas consisten en eliminar obstáculos á nosa intuición e que as cousas sinxelas sigan a ser sinxelas. Trátase diso, dende a sinxeleza, mostrar a importancia das matemáticas. Ben, a maiores, sobre esta exposición, a profesora de matemáticas Carmen Ruano, que colabora co equipo, elaborou un cuestionario onde non só plantexa preguntas que están respondidas nos taboleiros, senón que tamén recolle as impresións dos alumnos con esa visita. Ben, nestes días tamén facemos unha formación de usuarios. Iba a pasar un pouco por encima, pero me hace ilusión detenerme porque Mónica Baró puxo esta imaxe en a súa conferencia e un traballo feito por un compañeiro noso e quero destacalo. É un vídeo de formación de usuarios que é moi sinxelo, pero moi didáctico, de unha primeira acercamiento á organización dos textos da biblioteca, CDU, e titúlase Ordena Sala. Ben, entón, en honor, mi compañero seguro que está orgulloso desto. Ben, entón, xa de maneira sin unha pausa no medio, dende ese día da biblioteca, iniciamos propiamente a Semana da Ciencia, que é o ano da ciencia. Chamamos a Semana da Ciencia por conservar a denominación, pero, como xa vos dixen, desenvólvese ao longo do curso. Ten un programa amplio que aínda está por desenvolver. Haberá un recital de poemas matemáticos, probablemente no Día do Libro. Aproveito para agradecer aos compañeiros que no correo do Plan B aportaron tanto material, tantas suxerencias de poemas matemáticos que nos imos aprovechar.
Haberá audicións musicais onde se poña de manifiesto a colaboración entre música e matemáticas, audicións, como veremos, formais e informais. Haberá os concursos destes que falaba, probas de enseño este año, o concurso nacional Fociencia, no que están a participar os nosos alumnos. Participaron porque xa pechou a convocatoria, e Ciencia que Conta, que tamén están a participar en un concurso de relatos de ciencia. E as exposicións, como vos dicía antes. Haberá varias exposicións, esta xa está en marcha, titúlase Arte e Matemáticas, e do que se trata é, a partir de diversas obras de artistas de diferentes épocas, pois os alumnos fan interpretacións desas obras. Por exemplo, aquí temos os Tres músicos de Picasso, e esta é a interpretación e a descomposición que fixo un rapaz de primeiro da ESO, por exemplo. E así traballan con Klimt, Dalí, Escher, Kandinsky, De Chirico, Da Vinci, diferentes artistas. Ten unha mención especial e un tratamento especial os modelos de Escher. Aquí hai unha implicación de diferentes departamentos, debuxo, matemáticas, filosofía, etc. E se trata de facer exercicios de redes modulares bidimensionais atendendo a esos módulos de Escher. Como vos dicía antes, o ano 2014 foi declarado polas Nacións Unidas como Ano Internacional da Cristalografía. Entón, aínda que non imos traballar profundamente neste tema, pois quisemos facer un guiño a esta ciencia con a construcción de sólidos poliédricos que fan os alumnos, evidentemente, están en ello e logo expoñerán o seu traballo. Tamén vai haber un obradoiro de papiroflexia. Quero destacalo porque impartido por alumnos do centro que lles gusta esta práctica. E como vos dicía antes, pois a música ten ocupa un lugar especial nesta Semana da Ciencia. Haberá o obxectivo fundamental, como vos dicía antes, é mostrar as relacións entre a música e as matemáticas, facer audicións onde, según os estudiosos e os intérpretes, están presentes desde a sucesión de Fibonacci, o número áureo, según din os estudiosos. Entón, haberá audicións de Beethoven, Debussy, e logo audicións de compositores menos convencionais, como Schäfer, Boulez, Messiaen, Xenakis. E tamén proxectamos de vez en cando vídeos a beleza das matemáticas, por exemplo, ou vídeos dos concursos das convocatorias de monólogos sobre ciencia, que les gusta bastante. Este da beleza das matemáticas o temos colgado no blog, é moi cortiño, pero moi suxerente. E conclusións. Aquí temos rapaces do Club de Lectura. E todo isto para qué? Sirve de algo? En principio, pensamos que o balance é bastante positivo, con as reservas necesarias, pero pensamos que o balance é positivo. Pensamos que estas actividades que se realizan dende a biblioteca en esta liña de investigación, ou por lo menos de fomentar a investigación científica, ten bons resultados. Creemos que animan a curiosear, a investigar, que favorecen non só o coñecemento en xeral, sino tamén o coñecemento en particular científico, que fomentan de algún xeito a lectura, a escritura, a creatividade en xeral. Como hai pouco hai un momentiño, decía Mónica Baró, pensamos que atraen a usuarios da biblioteca, que
E estes usuarios habituais, como dicía Mónica Baró, pois aproveitan mellor os recursos da biblioteca, adquiren máis destrezas para investigar, ten unha mellor disposición para traballar en equipo, len por placer. Non en todos os casos, pero pensamos que estes alumnos a los que de algún xeito se lles atrae con estas actividades, pois ten despois mellor resultados, non só académicos, senón en a vida social, en as relacións con seus compañeros, en traballos colaborativos, etc., etc., en o club de lectura. Ben, como vos dicía, nos parece que é unha experiencia positiva que favorece ese acceso ao coñecemento, que xenera maior movimiento, maior dinamismo, mellor ambiente cultural. Poderíamos dicir que gran parte das actividades que se realizan no centro parten da biblioteca, e non é unha falta de modestia, ni osadía, ni moitísimo menos. Os resultados logo son os que son, pero a maioría parten da biblioteca. Hai unha maior colaboración entre diferentes áreas, inevitablemente, porque estes temas que se plantexan desde a biblioteca pois ten diferentes derivacións, non? Hai unha maior interdisciplinariedade, hai máis participación en xeral, aunque non a desexable. Todavía hai algúns profesores que non se animan a participar porque supostamente estas cuestións están fora do programa. Ben, hai máis interese, parécenos, polos temas científicos, hai máis curiosidade científica por parte dos alumnos. Isto mídese por la participación en las actividades que plantexamos, polas visitas ás exposicións, polos libros que levan en préstamo, polo número de consultas que fan na biblioteca, e tamén hai unha maior amplitude de lecturas. O abano é moito máis amplo, parécenos. Polo que respecta a esas actividades fixas, pois xa adiante antes algo, a hora de ler na que hai lecturas científicas e documentos de investigación, é moi valorada polos alumnos, é unha das actividades que máis lles interesa. Isto o sabemos polas enquisas que pasamos a final do curso. O club de lectura pois nos danos moitas satisfaccións, apúntanse a casi todo, están dispostos a participar en os concursos, nos roteiros, etc., etc. O blog, aí temos que facer unha crítica seria, o témolo un pouco descuidado, non podemos atender a todo, necesita máis entradas para dinamizarlo, pero non é así. Ben, pois xa para rematar o que dicías antes, non? O único que pretendemos é abrir camiños e que logo cada quen pois siga a ruta que mellor lle pareza. E nada máis. Gracias. Despois lo quitamos, vale, te sientas aí, por favor. Sí. No, lo tiene aquí, espera. Dolores, ¿buscas tú dónde está? Sí, sí. Ten cuidado, ten cuidado, ten cuidado. Ay, esto no te puedes entero. Ven. A ver si puedes así. A ver, sin micro. Ahora vai falar Dolores. Dolores Iglesias é profesora do CEIP de Crespón de Boiro. Traballa na biblioteca escolar e vai nos presentar ciencia na biblioteca escolar.
É a presentación de diversas actividades en torno á ciencia, aos científicos, etc., para introducir ao alumnado no apaixonante mundo da ciencia, do progreso, e un dos aspectos máis traballados é a realización de experimentos dada a boa acollida por parte do alumnado xa que sentan as bases para investigar, descubrir, etc. Relacionamos a ciencia e os experimentos coas distintas áreas do currículo e coas boas celebracións, as distintas celebracións do Día do Libro, da poesía, etc., para facer que sexa un tema transversal e non algo que quede a parte do diario. Vai nos presentar os traballos que se fan na ciencia na biblioteca escolar dese centro. Bueno, bons días a todos e a todas. Cambiamos un pouquiño o chip. Pepa estuvo con secundaria, eu sinto polos que estades en secundaria. Baixamos agora a primaria, estamos falando de a primaria infantil. Estamos falando de idades de 3 a 11 anos, co cal as actividades, pois, lóxicamente, van a variar moitísimo o tipo de actividades, e ainda así, dependendo do alumnado co que traballemos, o nivel de dificultade, pois, vai aí sendo relacionado co grupo co que estamos traballando. No noso colexio, como xa vos dixen, temos infantil e primaria, somos un total de 190 alumnos e alumnas, e fai no ano 2012-2013, nos o que facemos, e sabédolo moi ben os que estamos en comunicación na rolda de correos, sempre deixamos o que é o proxecto do ano seguinte, deixámolo no último claustro do ano anterior, é dicir, que nos no ano 2012-2013, ese ano traballáramos a mitoloxía. Entón, houve con algún, en concreto con infantil, que non soupemos moi ben como enganchar a ese alumnado, a veces porque os nenos a mitoloxía, que lle podías dar un pouco de medo. Entón, falamos cas profesoras de infantil e para buscar un tema onde poder enganchar a ese ciclo, que, bueno, agora xa o do ciclo xa sabedes, pero bueno, que nos quedou un pouquiño descolgado. Entonces, bueno, pues falamos dos experimentos, da experimentación, e así xurdiu o tema da ciencia. Entonces, no ano 2012-2013 quedou no último claustro que no ano 2013-2014 traballaríamos a ciencia. Así foi, o ano pasado traballamos o tema da ciencia e enfocámolo, pois eso, no tema da experimentación. Falábamos onte dos antigos laboratorios, nos, bueno, pois desempolvamos esas tarros de cristal que había ali e que servían para algo, e empezamos a deseñar actividades. Entón, eu, bueno, aquí hai unha serie de páxinas que vou ir abrindo, unhas deixarenes un pouquiño máis de tempo, outras menos, logo ao final, se eso, facemos algún comentario de algunha. Mirade, nós ao principio de curso, como vos decía, ao ter xa o proxecto do ano anterior sobre que vai xirar, pois xa empezamos a traballar no que é no primeiro mes. Entonces, primeiro, marcámonos uns obxectivos, que, bueno, que aquí están postos nunha presentación, pero, bueno, o que decía Pepa, nos o que nos interesa é traballar, pois, eso, a expresión oral, a expresión escrita, que o neno sinta curiosidade polos experimentos, pola experimentación, cambiar un pouquiño o tipo de lecturas, aínda que, lóxicamente, a hora de levar para casa un neno non vai a ir a buscar un tema de carácter científico, vai a levar libros de literatura, pero, bueno, empezar a introducir ese tipo de textos, xa sabedes, sobre todo os nenos de primaria, gustalle moito que está relacionado cos animais, ou que está relacionado, pois, co medio ambiente, e entonces, pois, aí, por esas partes, pois, podemos empezar a enganchalos no tema da lectura relacionado coa ciencia. Unha das cousas que máis lle gustou, pois, foi a realización de experimentos. Ben, entón, estos simplemente eran os obxectivos que nós nos tiñamos marcados, que eran bastantes, o que pasa que, sobre todo, expresión oral, expresión escrita, que recoñezan, pois, que o avance da ciencia que supón no día a día. Marcámonos tamén unhas competencias que están aquí, bueno, e sobre todo o importante era a planificación. Esta planificación, pois, depende, é dicir, moitas veces pódese seguir un pouquiño ao pé da letra o que tiñamos plasmado desde o principio de curso, e outras veces, dependendo do que vexamos que hai algúns temas que enganchan máis o alumnado ou menos, pois tiramos por esa outra línea. O ano pasado, que aquí está o traballo do ano pasado, donde máis, porque tamén foi un trimestre máis grande, foi no segundo trimestre. Aí foi onde máis actividades realizamos, que imos ver agora, en torno á ciencia cos distintos grupos. Ben, vamos a empezar entonces polas... Mirade, vou a facer un paso contrario.
O ano pasado, cando presentei isto, que, bueno, que está, o sea, o ano pasado fora en marzo, isto está ampliado, é dicir, a partir de marzo seguimos traballando. Entón, o que fixen o ano pasado foi presentar isto de o proxecto en imaxes ao final. Vounas a poñer agora ao principio, é dicir, para que vexades así unha pequena idea de que estuvemos facendo, e logo iremos parándonos en cada unha delas. Entón, vou a poñer, ten música, entón, bueno, vou a, xa vos digo ahora de, así un pouquiño, están as distintas celebracións, está desde que empezamos a deseñar os murales, e logo xa vos irei contando pouco e pouco como fomos traballando. Se vos fixades, ao non haber o tipo de letra, hai algunha letra que aparece distorsionada porque non hai o modelo de letra aquí nas fontes. Efectivamente. Bueno, entonces isto é unha visión así xeral das actividades que relacionamos a ciencia cas distintas áreas do currículo e cos distintos días de. Sabedes que en primaria somos moi dado a isto o día da poesía, o día do libro, o magosto, o Samaín. Entonces intentamos sempre, na medida das posibilidades, relacionar o tema que temos na biblioteca cas distintas festividades e cas distintas áreas. Mirade, como imos planificando? Entonces, vamos a ver, eu así, para que... O primeiro, buscamos, é dicir, nós o que queremos dar é a máxima participación ao noso alumnado, e además a que les falle moita ilusión. Eu non traballei en secundaria, teño fillos que están en secundaria e sei que a nivel primaria son moi agradecidos, é dicir, a nivel primaria, a nivel infantil, son os nenos moi agradecidos, que todos lles gusta, non sei se vistedes aí nos experimentos as caras e son fotos tomadas ao azar, pero, bueno, engánchalos con calquer tipo de actividade, é dicir, nese sentido é moi gratificante traballar para o alumnado de infantil e de primaria porque eles mesmos ves que é algo que pasas moitísimo esforzo, que estás deseñando actividades, pero que eles están sumamente agradecidos e que che din cando vai ser a seguinte, cando repetimos. Ben, entón, eles tamén teñen que participar. Entón, buscamos un eslogan. Nos o primeiro que fixemos o ano pasado, na planificación do primeiro trimestre, era lanzar, pois eso, unha búsqueda de o eslogan para o noso proxecto. Entón, por cada tutor
autoría, foron saindo 2 ou 3 eslogans, esos eslogans puxéronse nun corredor e logo foron votados entre o alumnado, entre o profesorado, entre o personal non docente e saleu un eslogan que o do ano pasado era: se sobre a ciencia queres aprender, a nosa biblioteca te escribir ler. Estamos falando de nenos de primaria, lóxicamente o eslogan pois é un eslogan de nenos. Unha vez que tiñamos o eslogan, o que fixemos, non sei se vistedes aí, cando vos pasei antes o vídeo, se vos fixástedes, estaban os nenos do primeiro ciclo que había antes, que agora xa estamos separados, pois estaban os nenos de primeiro e segundo e nós tiñamos un mural grande que despois vamos a volver a ver, en onde había científicos e científicas. Entonces, bueno, cada un deles, cada curso, amadriñou un científico ou unha científica. A partir de aí, no primeiro trimestre, fixéronse traballos de procura de información, dependendo das idades, fixadevos que os nenos de primeiro estaban cunhas cartulinas onde había 4 ideas moi sinxeliñas de cada un dos científicos. Ben, entonces, en esa busca de información aquí, isto foi unha das primeiras actividades que fixemos, é dicir, naquel mural grande que vistedes, había estes científicos e científicas que foron saindo nas distintas titorías. Ben, pois cada titoría elexía un destes científicos, científicas, e nós, este traballo era dirixido, dábamoslle un modelo de actividade en donde eles cubrían cal era o científico que collían, se o 4, se o 5, como se chamaba, onde nacera, ben. Entón, o que dicía antes Pepa, nos hai veces que, e lóxicamente en primaria, pois dábamoslle enlaces, é dicir, enlaces onde eles podían ir a buscar e, bueno, pois tratar de completar esta pequena ficha en donde pois iban empezando a coñecer o científico e científica que iban traballar. Despois, cada titoría, enseñévolo tamén antes no primeiro vídeo, levaba o seu corcho da clase, temos en cada clase un corcho atrás, e poñía o seu científico ou a súa científica e a partir de aí facíanse distintas actividades. Entón, por exemplo, para poñervos un caso, en primeiro, vamos aquí, traballaron a Darwin. Entonces, bueno, vistedes, por exemplo, no Antroido que iban disfrazados iba a Darwin, iba a teoría, bueno, as distintas teoría da evolución, así plasmada en xirafas, en ras. Ben, entonces, os nenos de primeiro, unha vez que xa tiñan a Charles Darwin, o que fixeron foi facer un vídeo, é dicir, lóxicamente, a mestra foi a que gravou o vídeo, logo nos montamos o vídeo. Vou-vos a poñer un cachiño para que os escoitedes. Estamos falando de primeiro 6 aniños. Unha viaxe alrededor do planeta. Allá polo ano 1809 nacía en Inglaterra un neno chamado Charles. Aos poucos anos este neno converteuse nun rapaz moi curioso e observador que todo apuntaba no seu caderno de notas. Encantaban os animais e as plantas, polo que pasaba as tardes enteiras no xardín que había preto da súa casa. Charles coleccionaba follas, pedras e insectos e xogaban cos que encontraron ao longo da viaxe que durou 5 anos. Un bo día, Charles chegou aos Galápagos e decatouse de que os paxaros tienen o pico de que unha especie de... Ben, esta é unha pequeniña mostra, eran 22 nenos e, lóxicamente, todos saíron gravados e logo que lles fai moita ilusión é verse aí e, sobre todo, poder decir, poder empezar cunha crítica constructiva, é dicir, o de que dicíamos sempre, valorar o traballo dos compañeiros. Entón, valoramos o traballo dos compañeiros, mira canto se esforzou, eu aquí teria que vocalizar un pouco mellor, estou falando de primaria, a nivel de sexto, isto xa se pode conseguir, é dicir, é algo que en eso é o que procuramos tamén con este tipo de actividades. Por exemplo, por poñervos outro caso, tamén con este mismo científico, a nivel de tics fíxose
unha presi, e entonces en esa aproveitouse material que o alumnado fixera, é dicir, para elaborala, pois eso, ben murais que había ali no centro, ben actividades, non sei se vistedes así en algunha, por exemplo, primeiro fixo en collage a Darwin, e entonces aí pois, tamén se colleron imaxes para poñelas nesta pequena presentación. E incluso se vos fixades o neno cando dixo nos Galápagos, entón claro, despois había que saber onde estaba eso, máis ou menos, o que nos vale para relacionalo pois a nivel de coñecer distintos lugares, a nivel de xeografía, por exemplo. Ben, isto que estaba nas cartulinas deles está pasado agora aquí. Lóxicamente, hai moitísimos pasos intermedios que non están recollidos, pero vós, que sodes compañeros e compañeiras, sabedes que isto leva moitísimo tempo, é dicir, deseñar as actividades, leválas a cabo, andar como un reporteiro gráfico para coller un pouquiño, porque eles vese o traballo recompensado cando se ven aí. Entonces, é prácticamente imposible poder recoller todos os pasos, porque, bueno, pues necesitaríamos ter o horario totalmente destinado a este tipo de actividades. Ben, pois outra actividade que se fixo con Darwin, ben o primeiro, visitou o mural do corredor, aquí xa o vimos antes, primeiro buscaron unha pequeniña información de cada un dos científicos e científicas que había nese mural grande que aparecía antes, aí os vemos cando están visitando ese mural, e aquí, cando empezan a traballar a teoría da evolución, unha viaxe alrededor do planeta. Ben, conocemos distintos países a nivel de xeografía, manejamos datas. Ben, entonces, nada, cousa moi sencilliña, era para primeiro. Aí estaban as Galápagos, entonces xa descubrimos un pouquiño máis. Ben, vou a cerrar esta porque seguimos. O mismo se fixo con segundo Eliseu Galileo, entón tamén había algunhas actividades que eles fixeran sobre Galileo e a partir de aí colleronse esas actividades para facer esta presi e que eles visen que o seu traballo estaba posto aí, que podían servirlle para eles ver reflexada as súas tarefas. Galileo Galilei, ben, enseñemos un pouquiño, seguimos vendo países, seguimos localizando no mapa eses países, as súas distintas cidades, cousas moi sencilliñas, estamos falando de nenos de 7 anos, co cal, pois, o que poden buscar, o que se lle pode axudar a buscar, ten que ser cousiñas moi sencillas que eles sepan de que están falando e que están traballando. Son nenos que as curiosidades lle gustan moitísimo, de feito, o Día do Libro fixemos un libro de o Día do Libro, un libro de curiosidades que logo veremos. Ben, seguimos. Tamén aquí, falando de tratamento da información, temos, por exemplo, en cuarto, elixiran a Marie Curie. Entonces, bueno, vides saber que neste caso están as propias actividades a procura de información dos nenos plasmada nos seus folios, cos dibuixos correspondentes, e isto está feito para que eles despois viran o traballo acabado. Sí, porque era boda. Ben, este era o que vos dicía nos taboleiros das clases, cada un deseña, ahora vamos a ver un de Nobel, aí había, por exemplo, en cuarto o de Curie.
Vamos a ver, por exemplo, este de Nobel, que o teño por aquí. Bueno, non era isto que buscaba, pero vamos a... Nobel naceu en Estocolmo, cidade de Suecia, o 21 de outubro de 1833. Aos 9 anos de idade, a súa familia trasladouse a Rusia. Nese país, el e os seus irmáns recibiron unha esmerada educación en ciencias naturais e humanidades. Pasou gran parte da súa mocidade en San Petersburgo, onde o seu pai instalou unha fábrica de armamento que crebou en 1859. Regresou a Suecia en 1863, completando alí as súas investigacións mental de nitroglicerina, morrera o seu propio irmán Emil. Isto despertou fortes críticas se reducían os riscos de accidentes. Nunha explosión accidental de nitroglicerina, morrera o seu propio irmán Emil. Isto despertou fortes críticas contra Nobel e as súas fábricas. Nobel patentou todos os seus inventos e fundou compañías, primeiro en Estocolmo e Hamburgo, logo tamén en Nova York e en San Francisco. Os seus produtos foron de enorme importancia para a construción, a minería e a enxeñería, pero tamén para a industria militar, a cal, con eles, puxo os cimentos dunha fortuna. Ben, entonces este é outro modelo de actividades que se fixo onde os nenos, aparte de, pois eso, de traballar a expresión oral, de vocalizar, de ampliar vocabulario, a nivel de xeografía, pois sírvelle para coñecer onde están situados todos esos lugares, esas cidades das que estaban falando e polas que Nobel pois transcorreu a súa vida. Nobel tamén nos sirveu moito para o Día da Paz, é dicir, como, bueno, pois unha das curiosidades de por que se crearon os premios Nobel, pois foi un científico que aproveitamos moito para traballar tamén no Día da Paz. Ben, seguindo con esta línea de actividades dos científicos, o que vos decía, nos intentamos relacionar a ciencia cos distintos días de. Entonces, por exemplo, aquí vamos a dar un saltiño, no Día da Poesía fixemos esta proposta, bueno, aquí algunhas citas así de científicos, relacionando un pouquiño a poesía e a ciencia. Entonces, fixemoslle a proposta de facer poesías xa ben estilo pictogramas ou ben estilo caligramas, en donde falasen dos inventores, das inventoras, dos científicos, das científicas, e nos dábamoslle como unha, non tiña nada que ver o formato, pero sí a mensaxe, que era na chegada da primeira locomotora de Curros. Entonces, bueno, o resultado deso do Día da Poesía é, pois eso, estas poesías que os... Non, esperad un momentiño que me equivoquei, sería aquí... perdón. Aquí, poesía e ciencia. Ben, entonces aquí, en canto abra, vamos a ver distintos poemas que os nenos fixeron e que algúns deles escaneamos e montamos nesta pequena presentación. Seguindo cos días de,
cando foi do día do libro, na que nós tiñamos, como antes dicía Pepa, os fondos que mercamos, porque lóxicamente hai que mercar fondos a principio de curso. Nesto temos moita vantaxe os que estamos no plan, ben na rolda de correos, porque lanzas unha mensaxe, quen coñece fondos, entón xa a noite tes 5 ou 6 contestacións en donde che din, pois estos fondos funcionaron, nos ben. Entonces, nós tiñamos xa os fondos que mercamos no mes de outubro, pois ali no corredor para que se utilicen cando propoñemos este tipo de actividades. Pero, como temos un xardín, a verdad que temos un sitio privilexiado ali na zona da autovía, chegando a Boiro, temos a Ría da Arousa, e temos un xardín bastante ben coidado, e cando alá polo mes de marzo xa estaba florecido, pois ocorreusenos facer a actividade de presentar a exposición no xardín. E unha vez, bueno, no xardín en sentido ficticio, é dicir, que é unha montaxe, e a partir de aí, pois había que buscar, pois o típico que facemos en primaria, pois buscar un libro que tovese experimentos, buscar, despois vemos un modelo de ficha e xa entendedes mellor o que vos quero decir. Ben, aquí aproveitamos para traballar a Vivaldi, é dicir que, bueno, que era como algo máis para eles, máis conocido. Bueno, despois, sobre isto, había unha actividade aquí de fichas por ciclos, en donde, bueno, dependendo de se era, fixadevos esta, por exemplo, era para primeiro ciclo, vexo pola letra manuscrita, entonces aí, pois, había unha serie, pois, o típico, borrarlle o título do libro, tiñan que buscar cal era o título do libro, ou ordenar títulos de libros relacionados co tema da ciencia, bueno, buscar distintas actividades que os nenos sí ou sí teñen que manexar a bibliografía, mas como normalmente fano por parellas, pois encántalles esta actividade, porque, bueno, traballar en parella, traballar en equipo é algo que, bueno, pois ao mellor nós facémolo menos das veces desexadas e eles como que se sinten moito máis a gusto traballando en equipo, traballando en parellas, e aparte que é difícil, teñen que saber coordinarse, teñen que saber traballar, co cal me parece que é unha actividade moi importante o de traballar así. No Día do Libro tamén fixemos, comentaba antes Pepa, algo parecido, que era buscar curiosidades, pero máis que relacionados ca ciencia, nos buscámolas cos científicos. Entón, esas curiosidades, algúns, por exemplo, os cursos de quinto e sexto fixeron en formato en ordenador, e os cursos máis baixos fixéronos a man. Entonces iban aparecendo curiosidades, había unha C grande que poñía con C de científicos, con C de curiosidades e con C de ciencia. E iban aparecendo por distintas partes do colexio. Nós o que facemos, que me esquecín de dicírvolos, todos estes traballos que os nenos realizan, logo nos despois, aparte de poñelos en formato digital, imprimímolos, encanutillámolos e pasan a formar parte dos fondos da biblioteca. Entonces, despois, os nenos, a final de curso, ou cando xa temos algún material elaborado, pois encántalles curiosear e ver esos libros que eles mesmos foron os que fixeron o material para que o libro pudese chegar á biblioteca. Vamos a ver este de concede... Bueno, primeiro enseñovos aquí, na hora de ler, comentábamos antes, nos moitas veces aproveitamos esa hora de ler, que tamén a temos a subida do recreo, para unha das actividades que facemos moito é que os nenos vayan dunhas clases a outras, é dicir, para eles é moi gratificante porque ven seu irmán, ven seu amigo e estánlle contando cousas. Entonces, moitos días na hora de ler, cando temos algunha actividade, neste caso había nenos de sexto,
sexto que viñan polas clases lendo algunha das curiosidades. Cando despois vexades a presentación do libro, ides ver que incluso hai marquiñas de lápiz, porque cada neno sabía que tiña que ler hasta aí e logo seguía o outro. Ben, aquí temos uns nenos de sexto que viñan polas clases, estaban lendo algunhas das curiosidades que estaban nos corredores para esa proposta que se fixo. E aquí aparece o libro desas curiosidades, xa unha vez que o subimos, é o que vos decía, en canutillas e pasa a formar parte dos no, esta é a imagen e aquí. Pero aquí está... Que está moi alto, verdad? Aquí debe ser de aí. Bueno, deixamos así agora. A ver que pasa. Ben, tamén fixemos, así relacionado, vedes que vou a saltos porque, a ver, ainda que teño aquí un esquema, non o estou seguindo, entonces pido-vos disculpas polo desorden da presentación. Pero, bueno, son varias cousas que vos quería ensinar porque dadevos conta que é un traballo de todo o curso pasado, que este ano seguimos co tema da ciencia, porque elaboramos tantos materiais e temos tantos fondos mercados que nos pareceu moi pouco tempo traballar só un ano o tema da ciencia. Entón, este ano, que despois en mes da tempo vos lo presentarei, é a ciencia na vida cotiá. Enfocámoslo sobre todo a dúas actividades que logo vos direi. Pero fixemos tamén, aproveitando, pois, se é que houve algún bo día o ano pasado, no patio. Entón, fixemos unha actividade de ilusións ópticas, tamén como o noso cerebro, moitas veces, o tratamos de enganar cunha serie. Entonces, fixemos primeiro na biblioteca unha presentación de que eran as ilusións ópticas, e logo ides ver como os nenos salen. Aquí era ao revés, aquí eran os de sexto, que iban os nenos de terceiro e cuarto, que lle estaban enseñando no patio por parellas distintas ilusións ópticas, a ver que era o que vían, que era o que non vían. Ben, esta non ten música, xa non temos problema. Entonces, isto primeiro enseñábamos na biblioteca aquelas que se ven millor ou mellor en ordenador por distintas sensacións que poden causar de movimento, de ondas, de distintas ilusións. Estas foron explicadas na biblioteca, vistas polo alumnado, nada, unha sesión de 5 ou 10 minutiños, ou mellor, e logo saían ao patio, e agora imos a ver como os nenos estaban distribuídos polo patio. Esta actividade gustalles moito, igual que o tema dos experimentos. Ben, seguimos para ver unhas pouquiñas cando estaban xa os nenos no patio repartidos e iban pasando os nenos de quinto e sexto. Esta gustoulles moito. Ben, aquí é cando xa os de quinto e sexto van ao patio, os nenos que son de terceiro e cuarto do curso pasado estaban distribuíndos por parellas e iban preguntándolle que era o que vían, que era o que non vían, que era o que tiñan que chegar a ver. Foi unha actividade que lles gustou moito. Ben, non quería deixar, antes de acabar e de presentarvos o deste ano, os experimentos, é dicir, nos a parte destas actividades fixemos experimentos. Entón, bueno, decíavos antes que o que fixemos foi o que falábamos onte na conferencia que houbo dos antigos laboratorios, é dicir, nós tamén, no noso colexio, efectivamente, aí está. Entón, fomos a desempolvar o que había no laboratorio e non é esta a presentación que vos quería enseñar, pero non cerro. Empezamos a facer experimentos. A primeira dos experimentos foi unha mestra, bueno, dúas, as que diriximos un pouquiño ao tema dos experimentos, das experiencias. Foron pasando desde sexto hasta infantil. Entonces, bueno, estaba preparado polo profesorado nun primeiro momento e estuvemos facendo unha serie. Vedes, aquí hai unha ficha que les levaban para saber que materiais íbamos a precisar, cal era o proceso e cal era a explicación científica de cada un dos experimentos que íbamos facendo. O volcán en erupción, que se lle fixo a nivel de infantil, pois con plastilina para que parecese unha especie de volcán, a nivel dos primeiros ciclos. Tamén fixemos o do tinguido de Carabeis, que lles gustou moito. Ben, eu creo que se vedes cando estamos nas fotos nas caras dos nenos,
a actividade foi unha actividade que lle gustou moito. Unha segunda parte dos experimentos xa non foi o profesorado, foi o alumnado o que puxo eles en marcha eses experimentos, lóxicamente co tutor e a tutora, e iban xa polas clases, por exemplo, aquí está o primeiro ciclo que traballou co son, entón viñan polas distintas clases e nas distintas clases presentábanos os experimentos que eles prepararan nas súas respectivas aulas. Entón, aquí, por exemplo, son os nenos de primeiro e segundo que viñan polas clases a enseñarnos os experimentos que eles fixeron. Non quero isto, quero isto. Cancelar. Ben. Bueno, antes conteivos tamén que tuvemos a sorte a través das xornadas que tuvemos aquí dos encontros do Plan B de contactar con Jorge Mira e tuvemos a sorte de que Jorge Mira veu ao centro, a AMPA colaborou moito nesta actividade, bueno, estuvo con nós, os nenos quedaron encantados, vou a pasar un ratiño. Os nenos... Hai aquí unha actividade que me olvidei, porque además os de primaria e infantil somos moi dados a coller ideas, e hai un libro que fixeron a partir da procura de información da vida e a obra de Jorge Mira, fixeron un libro a partir dun folio, había que cortar polo medio e doblar, e quedaballe estilo libro. Logo Jorge Mira tuvo a diferencia de firmarlle todos eses libriños que formamos, cos datos de Mira. Paso. A mitad e plegado. Seguimos, queríamos tamén enseñar, fixemos, por exemplo, unha actividade moi importante de gran colaboración que foi coas familias. As familias realizaron maquetas, as familias no que era o ano pasado o segundo ciclo, maquetas de distintos inventos. Entón, no que foi no corredor onde está situado o terceiro e cuarto, fixemos o que titulamos o tren do progreso, onde o alumnado buscamos, xa non só foi o científico que apadriñamos, que era Marie Curie, Alfred Nobel, senón distintos científicos, e íbamos poñendo os distintos inventos nas distintas partes do tren. Entonces, as familias, se vedes aquí, é onde están as maquetas, e colaboraron, pois, deseñando, fixadevos que verdadeira obra de arte para o da roda, radios, televisións, a nivel de plástica, a nivel de manualidades. Estos foron os pais os que se involucraron na actividade. Outra das actividades que se levou a cabo e que tamén me gustaría que non quedase sin comentar, esta foi levado a cabo por Ana. Ana é a nosa compañeira de personal de limpeza. Entón levou a cabo, como veu que estábamos falando da ciencia, o dos vermes de seda, que estou segura que se leva a cabo en moitísimos dos colexios dos que formamos parte. Incluso foi tal a cantidade de vermes de seda que tivemos que a Ana reparteu entre o alumnado para que poidesen levar ás súas casas, lóxicamente sempre asegurándonos de que tuvesen as follas de moreira, que nesa época xa empezaban a botar os brotes, para poder darlle de comer. Tiñámolos ali no corredor e cada 3-4 días íbamos a ver, íbamos anotando nunha especie de diario os cambios que iban tendo lugar eses vermes de seda. Ben, esta foi outra. Vedes, este Ana, é a que se encarga, a nosa compañeira que se encarga da limpieza do centro, pero que puxo en práctica o dos vermes de seda e os nenos tiñan que traer as súas caixas e asegurarnos de que tuveran follas de moreira para poder darlle de comer e observar desde as súas casas a evolución destes vermes de seda. Canto falta? 5 minutos. Mirade, simplemente vos quería decir que este ano, bueno, aquí quedaron bastantes actividades no tinteiro, pero tedes que vos quedar en conta que é todo un ano de traballo. Este ano, vou xa ao blog rapidamente, seguimos co tema da ciencia, titulámolo A ciencia na vida cotiá. Entón, vámonos a centrar exclusivamente en dúas actividades. Unha vai a ser a procura de novas de carácter científico nos xornais, tanto a nivel digital como a nivel impreso,
esas novas, non é esta a entrada, é esta, fixemos aquí un thin link para, bueno, entonces, nos fixemos a descripción da actividade que queríamos, que buscasen novas de carácter científico, que as foran traendo á clase, aquí está, sempre lle lanzamos unha ficha en donde recollemos que é o que queremos que fagan. Unha vez que eso, démoslle esta ficha, este modelo, en donde fan unha especie de resumen, a data, en que revista ou xornal atoparon, cal é o titular, unha sinxela explicación e con que ten que ver a noticia que eles atoparon nese xornal. E aparte deso, que como vos decía, así como ano pasado nos centramos nos experimentos e nos dou moi bo resultado, este ano estamos tamén cos experimentos. Entón, os experimentos é unha cousa que lles gusta moitísimo. Este vídeo foi grabado a semana pasada, lóxicamente eran nenos de cuarto, os experimentos estaban preparados, pero xa sabedes o que pasa nos experimentos. Tanto foi así que logo fixemos, se nos ocorreu a idea de facer unha de tomas falsas, e ao final, e, bueno, pois a verdad que gusta tanto dos experimentos como das tomas falsas. Logo que presentar o experimento do guante que cobra vida. Para este experimento precisamos un guante, a parte de arriba dunha botella, auga e un bolo. Entón, botamos a auga dentro. No, xa... O experimento do guante que cobra vida. Para este experimento precisamos un guante, a parte de arriba dunha botella, auga e un bolo. Entón, botamos a auga dentro do bolo. Despois, metemos o guante... Ben, isto está subido no blog, se vos interesa miralo, pois está aí. E tamén estamos gravándoos, porque iso é unha forma que despois eles, xa comodamente todos sentados na biblioteca, estamos lo vendo, entón estamos observando, aí tiña que vocalizar, aí tiña que parar un pouquiño máis, estamos facendo unha crítica constructiva e, sobre todo, enseñarlle aos demais que estar no sitio da persona que está dicindo a noticia é complicado, entón temos que valorar esa actividade. Entonces aquí temos un vídeo con unhas pequenas tamén, con unhas notas. Unha empresa de Álava inventou o ovo frito conxelado. Esta noticia informa dunha empresa de Álava que tras moitos meses de investigación conseguiu o ovo frito conxelado. Ben, temos o do ovo frito conxelado, temos o do primeiro trasplante de corazón artificial en Galicia, temos así 4 ou 5 novas de últimamente. Dicíamos que tamén aproveitamos calquera actividade, por exemplo, este foi o adhesivo que fixemos, que puxemos cas mochilas viaxeiras, agora cando as demos a Ciencia na Vida Cotiá, que era o título do noso... Este mural é o que temos na entrada, a Ciencia na Vida Cotiá, e logo tamén, falando deso de aproveitar calquer actividade, agora no Samaín fixemos a típica exposición de cabazas de Samaín e, bueno, pois houve moitos pais e moitas nais que fixeron un guiño ao tema da biblioteca. Entón, hai verdadeiro... Bueno, isto está así porque a letra era unha letra así estilo de telarañas e tal, entonces está, ao non a ter nas fontes do ordenador, pois sale distorsionada. Fixádevos aquí Galileo Galilei, fixádevos que maravilla a nivel de como se involucran do que estamos... A ver, vamos a poñela aí para que pasovos así un visionado rápido. Ben, tallado de cabazas con carácter científico. Ben, aquí estamos, Galileo Galilei. Había inventos, había distintos ámbitos da vida. Sí, o sistema solar. Fixadevos que bonito, que isto todo é traballo das casas, ese é este, sí. Ben,
Fixadevos Einstein, e aparece dous irmáns, un trouxo a Einstein e outro trouxo a Darwin, aparte que logradísimos, dicir, non sei con que tallan e como fan para tallar isto. Bueno, pois o tema da reciclaxe, o tema da ciencia, aí volve a haber outro sistema solar, bueno, ou inventos como, por exemplo, o forno. Ben, non sei se xa está. Temos que ir acabando. Temos que ir, vale. Nada, nós temos todo subido o blog da biblioteca, era o que dicía Pepa, non se pode estar en todo, nós neste caso sí estamos bastante no blog, estamos moito menos noutras cousas, e, bueno, comprendede que en 20-25 minutos presentar o traballo de todo un curso é super difícil, pero, bueno, isto vai estar subido no das asesoría das bibliotecas, e, lóxicamente, pois, cando se quere atender a moitísimas cousas á vez, o traballo vai saindo, pero a forza de non solamente das 2 horas que temos para dedicarnos á biblioteca, os que temos a sorte de tela, sino de moitas horas, pero porque nos gusta e porque creemos que isto é unha actividade que para o alumnado é moi interesante. Moitas gracias e disculpade polo desafío. Ahora te digo, bajamos al aula al Santiago, era, sí, vale, gracias. Vou a coller o rato porque era...